Boas noites. Permítanme que me presente. Son Santiago. Non, non son o apóstolo. Son un simple peregrino que leva moitos anos viaxando a Santiago de Compostela todos os anos santos. Tantos que xa nin me lembro. E se me dedican uns minutos, mostrarélles algunhas das maravillas coas que me atopei. Pero primeiro, imos traspasar o limiar da Porta Santa. Para un peregrino como a min, chegar a Santiago de Compostela e traspasar este limiar é algo que non se pode describir fácilmente. E este ano, a Porta Santa continuará aberta. Facer o camiño e chegar a Santiago é algo máis ca unha aventura. Pode cambiar o teu xeito de sentir o que hai ao teu redor. Mostrareivos algúns dos percorridos que realicei nos últimos anos. Hai tanto por ver, por vivir, por sentir, por coñecer. Non o dubides. Camiña a Galicia. E aquí chegamos ao final do camiño. Ou pode que non sexa máis ca un novo comezo. Ui, creo que teño que apartarme.
se me pilla. Como vos decía, camiña a Galicia. Xa me vou, pero algo do camiño ven comigo.